Hola, meus valentes. Nesta entrada imos ver o que fixemos xa das páxinas 114 e 115, que vos vou poñer debaixo xa correxido as cousas, vosotros colledes e mirades se vos vai ben, puxechedes un R de máis, un R de menos, vale? E despois vou explicar un pouquiño o que tocaría que son os anuncios, vale? Vosotros sabedes que é un anuncio. Nos queren dicir cousas como acontecementos ou produtos, vale? Sempre teñen, normalmente, teñen un eslogan, que é unha frase que te invita pois, a querer comprar esa cousa, non? Ese anuncio ou facer esa actividad. Pois na páxina 116 podedes ver distintos anuncios e mirar a ver que nos indica cada un, que é o que queremos facer con ese anuncio. Se nos indica unha noticia, se nos conta algo, pois unha actividade importante que vai haber, ou algo que se quere vender, que nos queren vender para nos poder compralo. Entón, pois, imos ver esas cousiñas, vale? Logo, podemos buscar algún anuncio que teñamos nunha revista, nun libro, nun periódico, e facemos un traballiño sobre eso, vale? Vos lo deixo aquí debaixo. Ánimo, e xa queda menos, vale? Cada día que pasa, queda menos para que isto remate e volvamos a estar todos xuntos na clase. Teñemos que decir unha cousa, de vez en cando, pois pode vir aquí a explicaros as cousas a alguén distinto, vale? Seguramente virá algún día Lulú. Entonces, estad atentos, por si ven Lulú, e a saludades. Biquiños, pasade o ben, portadeos ben, e traballade máis ou menos un pouco, vale? Biquiños, chao.